Como era o sistema do colexio cando ti estabas? En que sentido? No sentido de primaria, eso... Pois cando cheguei aquí foi justamente cando empezou o sistema de ESO. Antes de eso era EGB, non me acordo o que quería dicir, pero bueno, sí. Tes vos recordos? Sí, moitos. Tenho moitos recordos de que, vamos, isto non cambiou para nada, sigue todo igual. Está ben. Por que decidiches ser profesor? Porque gostame moito de traballar cos nenos. Cos adultos non teño moita paciencia. Cal é o instrumento que tocas e con quen o tocas? Toco guitarra, toco o tambor de ferro e normalmente toco nun grupo chamase Nostalgia. De todos os lugares aos que viaxaches, cal é o teu preferido? Canadá. Cando fomos a Toronto, estivemos ali 2 semanas, podemos ver as cataratas do Niágara e fomos a moitas festas que eran todas caribeñas. Estaba moi ben. Moitas gracias.